A proposición conxunta presentada por BNG, PBBI, PSOE e Suma Ribeira solicitaba o cumprimento do acordo plenario para a realización dun estudo técnico sobre a estrada CP 7301 como alternativa ao proxecto de circunvalación, mentres o que se paralizaría o actual proceso administrativo. Dende a oposición sempre defenderon que se reformase a estrada xa existente, que discorre entre Frións e Xarás, polo seu menor impacto ambiental e social, xa que non afectaría a núcleos habitados. Bueno, desde o Partido Socialista estamos a favor de facer o estudio de mellora da carretera provincial 7301 e exixir o cumprimento dos compromisos plenarios para clarificar a idoneidade da variante de Ribeira. Porque xa hai unha estrada construída que simplemente habería que suavizar curvas e mellorar o trazado e tamén tería un menor impacto social na poboación. Tería un menor impacto ambiental e tería menor impacto social, sería máis económica, alén de beneficiar a barrios tan poboados como Fafián, Coveliño e as Avesadas, e o centro urbano de Ribeira daríalle servicio a Carreira e a Guiño. Vale a pena que se paren a estudiar a viabilidade do que se lle está reclamando e que se tomen as cousas en serio, porque que teñamos algo máis de retraso, se a solución vai a cadar a mellor porto, todos vamos a sair gañando, señor Ruiz. Pola súa banda, dende o grupo de goberno defenderon que o proxecto, xa en fase de licitación, axústase ao pexón e evitaría a duplicidade dun trazado alternativo. A variante é a execución do plan xeral e, polo tanto, é un proxecto urbanístico que se vai a desenvolver e que se aproba para desenvolver. Con este trazado, pois, evitaríase duplicar, valga a redundancia, pois, outro trazado e, polo tanto, que outros veciños, pois, se puderan ver afectados. Pero que, ademais, como xa se informou aquí, recordamos que esta é unha obra da Xunta de Galicia, é unha obra que está proxectada pola Xunta de Galicia en licitación, pero que, ademais, non é un capricho. Eu creo que é unha necesidade que todos levamos reivindicando moitísimos anos, é unha demanda histórica deste Concello para solucionar un problema existente. Durante a sesión plenaria debatéronse tamén, entre outros asuntos, o expediente de expropiación para a construción dunha senda peonil en Coroso, o convenio con Educación para a implantación do ciclo de cociña e restauración no mercado municipal ou a contratación do servizo de axuda no fogar.